A localidade dos Peares terá un plan especial de protección, infraestructuras e dotacións que analizaron nos pasados días a Secretaria Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, Encarnación Rivas, xunto cos alcaldes de Carballedo, Julio Llebra Pimentel, Pantón, José Luis Álvarez Blanco, Aperoxa, Manuel Xeoane Rodríguez e Nogueira de Ramuín, José Parente Pérez. O arquitecto Iago Seara é o encargado da redacción deste proxecto. O decreto 178 de 1999 delimitou o ámbito do consorcio local dos Peares que abrangue parte dos catro concellos cunha superficie de 350 hectáreas. O documento que non sustitúe os pexóns ten como obxectivo a protección dun ámbito territorial de interesantes valores paisaxísticos e medioambientais, establecidos pola súa posición xeográfica nunha encrucillada fluvial, na que confluen tres ríos, o búbalo, o miño e o xil, sendo estes dous últimos sor de maior importancia no territorio galego. No encontro que tivo lugar a pasada semana, deu selle traslado ao equipo redactor dos cambios que debe introducir no documento co fin de proceder á súa aprobación inicial e inmediata exposición pública. A chega da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio para a redacción deste documento é de 24.000 euros. Entre os acordos do encontro está a manter unha nova xuntanza para comprobar que se aplican os cambios e axelizar a tramitación urbanística e realizar unha chega que quedará recollida na asinatura dun novo convenio e que permita finalizar o documento e proceder á súa aprobación o vindeiro ano.